O primeiro que hai que facer é dialogar ca comunidade educativa, cos axentes implicados, cos representantes e as representantes do profesorado, cas asociacións de pais e nais, mesmo cas asociacións de veciños e mesmo cas administracións locais. En realidade, a obriga da administración é garantir o dereito, non a rendibilidade, o dereito de todos os nenos e nenas de Galicia a que teñan unha educación cos mesmos estándares de calidade, discriminación positiva cara ao ensino rural para paliar precisamente o que? O desequilibrio territorial. Abandonen a lógica economicista e collan esas novas gafas a óptica dos dereitos, unha nova visión necesaria. Fixar poboación pasa porque non desaparecen escolas no rural. E o tema das ratios é un tema tamén a discutir. É un tema a discutir. Un pobo sen escola é un pobo morto. Pasémolo en positivo. Un pobo con escola é un pobo vivo. Vostede falaba dun círculo que de tanto alumiñalo está sendo vicioso. E o círculo que vostedes plantexan dende sacarlle relevancia á nosa escola rural, non prevén as compensacións das desigualdades de acceso, non favorecen a permanencia. Canto máis se potencia a escola concertada, máis vai en detrimento da escola pública e, en concreto, da escola rural, que é a máis afectada. Da escola concertada non se falou nada. Tal como están as cousas e co debalo demográfico, posiblemente non sería case necesario. A escola pública podería absorber todo o alumnado, porque cando naceu a escola concertada, naceu para suplir carencias de centros e recepción de alumnos. Cando había a poboación se incrementaba moito. Fagan reflexión sobre isto e planifiquen de verdade, que haxe un plan estratégico real. Vostedes que falan de innovación, que están reclamando a concertación que discrimina por sexos, que escola máis decimonónica, máis anti-innovación que esa temos, ese mantén na nosa comunidade, cando xa se cuestionan moitas outras e non se acepta porque é irracional. E se queren tela, quen queira tela, que apague, que teñen moitos recursos, concretamente as persoas, os pais e nais que levan os seus nenos a estes centros.